Veña para dentro. Vamos. Non mires que che estou colocando a sorpresa. Son moitas rapazas e hai que organizalas todas. Agora sí, José Manuel. Xa vedes, hoxe tocoulle o médico rural de Maceda ser o protagonista da nosa pequena homenaxe. Pero moito ollo, que cada semana iremos por un de vós. Non vos relaxedes, que a cociñeta está en marcha. Quen teña viño. Formación boa,